unha nova visita. Quen é? Que mo conta? Hola, eu son Carmen, a abuela de Emma. E non lle vai dar unha aperta? Hombre, digo eu. A ver. Moi ben. Veña, pasou ben. Pois eu, Podes quedar aí, Emma. son Carmen, a abuela de Emma. E veñemos contar 4 cousiñas de cando eu era nena. Cando eu era nena, tiña a vosa edad, morreu miña nai. Entonces, miña abuela levoume ás aceñas, e nas aceñas non había nin luz, nin televisión, nin radio, non había nada. Nin tiñamos teléfonos, nin nada. Entonces, os nenos tiñamos que, ca imaginación, inventar xogos. Entonces, nós, pois mira, me trae aquí unhas cousiñas, xogábamos con 2 cordas, saltando con 2 cordas. Saltaste de alguna vez con 2 cordas? Sí. Con dúas non. Con dúas Sabedes aves? como se salta con 2 cordas? A ver, eu agora estou operada dunha rodilla, non vos podo enseñar. Pero a Emma e a prima, se lle enseñei outro día, intentaron saltar, é un pouquinho difícil, pero para que o practiquedes vos, porque non só é móvil, tablet, televisión, non. Hai que tamén xogar un pouquinho, estes son xogos de toda a vida, ou polo menos eu conozco de sempre. Entonces, con 2 cordas que te pode axudar. Solo para... Quen lle axuda? Solo para ver como será. Veña, vale. Que máis lle axuda? Veña, Vera. A ver. Cantos necesitas? 2, non? Vera, ti colle por un extremo. Bueno, e a Emma tamén. Perdona un momentiño. Vou a enseñar, despois das ti, vale? Mira, entonces, e agora vas a facer o que fago eu. Mira, primeiro esta. No, Carolina, por favor. Porque ela É difícil. E agora, unha ten que entrar e saltar as 2 cordas. Emma, atrévete. A ver, Emma primeiro. Emma primeiro. A ver, Emma. Aí, estás. Moi ben. No, hai que entrar por un lado. Hai que entrar por un lado. O por aquí ou por aí, por un lado. Non creo que o consiga. Para andar, eles, tú sabes. A ver, aquí hay un problema, porque aquí posiblemente se resbale con esto. Yo creo que non moito, non? ¿No? Eu creo que non. Emma, prueba a ti que foste la primera que probaste na casa. Tes a ver as cordas? Sí. Calcetar, ganchillar, facer a este o gancho. E facer cousas de mulleres, porque nos obrigaban. Eu fui a unha escuela de PPO, enseñaban a cociñar, a coser, facíamos, como se chaman, muñecos, mantelerías, cousas así. E isto é un invento que tiñamos antes os carretes de fío, pois eran de madeira. Entonces nós poñíamoslle 4 puntiñas e facíamos pulseras, collares de fío, de calcetar e de ganchillar, e facíamos estas cousas de coloríns. Estes eran cousas que nós tiñamos que a imaginación facer. Despois tamén os nenos da vosa edad, eu, por exemplo, estábamos dicindo que cando morreu miña nai, miña abuela levoume para a casa dela, para as aceñas.
Entonces, os nenos traballábamos, porque os nenos dedicábamos a recoller leña, íbamos ao monte, recoller toxo e leña para coser o pan no forno, e máis desgranábamos o millo, desgranábamos as fabas, e despois nos tempo libre, pois facíamos cousas así, e xogábamos a moitas cousas, xogábamos aos payasos, que eran as caixas dos mistos, as portadas das caixas dos mistos, recortábamos porque tiñan dibuxos moi bonitos, e recortábamos e xogábamos facíamos... Que nos ensinou ese xogo? O avó de Roy, outro día, sí. Pois sí, xogábamos tamén aos palillos, facíamos unhas canelas, facíamos uns palillos, entonces unhas palas e facíamos o rei e a reina, e o resto eran os súditos. Entonces, encima dunha mesa, poñíamos as mans así, todos os que xogábamos, e deixábamos o de arriba, deixaba caer os palillos, e caían todos encima da mesa. E tiñas unha paliña, e tiñas que facer saltar os palillos para coller o rei e a reina, que eran os máis importantes, pero non podía moverse ningún palillo máis que o que ti ibas a quitar. Ese coñecémolo, non? Entonces, O micado, chamas agora, creo. bueno, máis ou menos... Ahora hai unha versión moderna. Sí, bueno, pois ese era outro que tiñamos que facer os palillos estas, como lle chaman, as canelas, e despois tamén as canicas, decíamoslle as bolas, bueno, dese tipo. Entonces íbamos a mariscar, cando éramos da edad deles, íbamos aos caramuxos, aos vígaros, e íbamos aos berberechos, pouco íbamos á escuela, porque eu con 11 anos xa traballaba, pouca escuela tuve porque miña abuela levoume para as Ateñas, e nas Ateñas era moi difícil vir ao pueblo, viñamos unha vez á semana porque non había carreteras, non había... os camiños estaban neste tempo, non se podía pasar, tiñas que pasar polas fincas, porque o camiño era moi baixo, estaba todo inundado, e casi non íbamos á escuela, o sea que vos sodes os privilegiados. Sí. Onde estaba a escola? Aquí xa? A escola non, a escola estaba en casas privadas, en baixos desocupados, non había grupo escolar, eu viño ao grupo escolar xa traballando a escola de noite, viñen ao pabellón central ao primeiro, viñamos de noite, despois priveu a clases particulares que había que pagar ao profesor, nas horas libres, así íbamos a PPOs, que era unha amiga miña que lle trouxe o seu pai de Alemania. Entonces elas non se atrevía a poñer o pantalón, porque o pantalón era de homes. Eso tiñamos enseñado, que o pantalón era de homes. As mulleres non podían poñer pantalón. Entonces eu a miña amiga dixenlle, eu sempre fui como mordir un pouquiño atrevida, e dixenlle, fulana, se ti me deixas o meu pantalón, eu deixo-che a miña falda, porque tiñas unha falda e un jersey. E despois tiña a falda de todos os días e o jersey de todos os días, non tiña máis roupa. De feito, nas casas había un ou dous armarios pequeniños, non había máis. É chegada, agora hai demasiado. Bueno, entonces, quero vos contar que eu dixenlle a miña amiga, fulana, se ti me deixas o teu pantalón, eu deixo-che a miña falda. E era San Ramón. E San Ramón, xa sabedes que era unha festa campestre, celebrabas aí, creo que foi o primeiro ano que se celebrou aí no Aguilucho, sempre se celebraba no campo das penas. Entonces, pois eu puxen o pantalón, que era un pantalón destes que hai pitillo con unha tira no pé, era verde botella. Entonces eu puxen o pantalón, moi ben, e ao chegar aí a que lle chamaban as barrocas detrás da lonja, pois empecé a ver xente que viña e iba por San Ramón. Entonces, estabanme mirando moito,
que era como vai de pantalón. Entonces eu collín e subínme polos pinos e cruzando todo polo monte, pero cheguei ao San Ramón, e o San Ramón estaba cheo de xente. Entonces dixen eu, e agora que? Ou marchar para casa ou al toro? Pois al toro. E meteches Pois unha foi unha festa. atracción. Claro. Unha atracción porque todo o mundo, ai, a ver, ai, a ver. E despois eu xa me puxen, bueno, eufórica, porque me encantaba que me mirara todo o mundo e que lle gustara a todo o mundo. Esa foi tamén unha historia miña, que teño fotos aínda. E agora vamos a enseñar un xogo, Vale. ao que xogábamos as nenas. As nenas, bueno, podedes participar os nenos tamén. Aquelas non participaban neste xogo, pero agora podedes. Podedes coller todas da man e facer unha roda? Facer unha roda. Xuntarevos máis. Agora unha voluntaria ao medio. Vale? Vale. Bueno. Perdona. Deixamos a Emma, Vera. Sí. Vale. Bueno. Ahora vamos a empezar a cantar e a girar. A levantar una lancha, una jardinera vía, regando sus lindas flores que al momento recogía. Jardinera, tú que entraste en el jardín del amor, de las flores que tú riegas, dime cuál es la mejor. ¿Quién es la jardinera? Dime cuál es la mejor. Y ahora ti tienes que decir, separemos todos. ¿Ves? Ahora ti ves que diremos. Mira, esto va a jugar no patio. La mejor es una rosa que se viste de color, del color que se le antoja, de verde tiene una hoja, tiene dos hojitas verdes, las demás son amarillas. Arrodíllate, ¿cómo te llamas? Arrodíllate, Carmen, eres tú la elegida. Arrodíllate. Anda. E agora a jardinera que é Emma, teche que coller a man e decirlle ti: muchas gracias, jardinera, por el gusto que ha tenido tantas niñas en el coro. Perdón, resaltar esto un pouco. Normal. A mí sola me ha escogido. E ahora ti pasas ao medio e Emma ponse aí. Entendestedes como é o xogo? Tenes que ir saltando de unha en unha e cando acaba a canción a que esté diante da jardinera é a que é elegida para pasar adentro. Reina siempre la alegría, aquí en la isla reina siempre el buen humor. No cambiaremos ni de noche ni de día, aunque nos dean 1.000.000. Es nuestro lema el trabajo y la alegría. Nuestra bandera es de paz y buen humor. No cambiaremos ni de noche ni de día, aunque nos dean 1.000.000. Por eso las arosanas, bellísimas criaturas, se parecen a cubanas cuando mueven sus cinturas. Bailan la rumba continuo, con gaita y con pericón. Se parecen torbellinos cuando bailan el bayón. Aquí en la isla reina siempre la alegría, aquí en la isla reina siempre el buen humor, porque la isla es sucursal de Andalucía, de Camagüey y de Moro. ¡Bravo! Bravo, porque no escribe, estoy segura que no escribe.
que ver. Un color especial na illa vivimos moi boa xente, ten ese sabor a mar que a fai tan diferente. O monte, que maravilla, cabodeiros e muiño, as laxes ou o naval. Logo esta pedra cerrada, que algo especial ten que ter. Cando veñen de Sevilla, solamente para ver. A illa ten un color especial. Na illa vivimos moi boa xente, ten ese sabor a mar que a fai tan diferente. Non falemos do marisco, das ameixas, das navallas, nécoras ou camaróns, do mixillón desta ría, que ten fama universal. Según din os entendidos, non existe nada igual. A illa ten un color especial. Na illa vivimos moi boa xente, ten ese sabor a mar que a fai tan diferente. Ten playas de area fina e de aguas cristalinas, non teñen comparación. Do Cabodeiro a Camaxe, do Faro a Riazón, e para poñer a guinda, o Parque de Carreirón. A illa ten un color especial, todos. Na illa vivimos moi boa xente, ese sabor a mar que a fai tan diferente. Acabouse? Bravo! Bravo! Carambas, Pois esta foi toda a miña historia. carambas, pois xa está moi ben, Gustouvos? Sí. Como podes ver, teño moi boa nora. Sí. Bueno, eso é importante. Claro que é. Importante ter bons fillos e boas noras. Hola! Isto é pa vos. ¿Qué son? Orellas. A ver se son capaz de quitarla. Alicia, comida. Mira. Comida. Comida. Porque a Emma encanta os huesitos e máis as orellas. Gustalle moitísimo. Parece que no pusisteis nuestra vida. Que? Non tes algo para a boa? Vente pa aquí porque che deixan todos. A ver, que tes? Que é? Moitas gracias. Que é, Emma? Ploma. Ai, que bonito. É para que teñas un recordo da visita e para agradecerche que viñeras, claro. Gustouche vir? No, dicho a ti, Carmen. Carmen, gustouche vir? Sí, eu tan pronto me dixo Carolina, dixille que non teño inconveniente. Que son un pouco bohemia.